facías cos dentes cando che caían? Tirábamoslo na borralla, a lareira. É porque os tirabades na borralla? Porque decíanos que viñan máis ben feitos. Cantabades algunha canción mentres que os tirabades? Non, cantábamos outras cancións, pero sin... Bueno, non. Bueno, estamos aquí, vamos a facer unhas preguntas. De pequeno, que facías cando che caían os dentes? Que facías con eles? Quitábalo, guardábalo, volvían nun papelillo, echabas á casa e botábalo na borralleira do forno, que decían que había que botarlo na borralleira para que prendera, para que naceran outros novos. Mentre os botabades ou fixerades o que fixerades, recitabades algo? Non, nós decíanos que botábamos na borralleira que nacían outros, rápido. Ti de pequeno, cando che caían os dentes, que facías? Cando me caían os dentes? Sí. Se era de pequeno, tiraba con eles, e había facer. Eu guardaba nunha caixinha, ali metidinho, xa ali, grava. Que facías cos dentes cando che caían? Os tirabas ao lume. E por qué? Porque decían que se o comía un paxaro, que non me hacía o dente. E non che viña o Rato Pérez? Non, daquela non había Rato Pérez. Que facía cando era meniña cos dentes que lle caían? Pois tirábaos á borralla. E por qué? Para que naceran sanos e fuertes. E dicía algunha frase ou unhas palabras cando o facía? Non. A ver, avoa, cando erades pequenos, que facíades cos dentes cando vos caían? Pois cos dentes cando nos caían, botábamoslo nun caldeiro de borralla e dicíamoslle, vaite pa aí dente, a ver se nace logo o outro. E por que os botabades? Porque nos dicían os abuelos que había que facer así. Que facíades antes cos dentes dos nenos e as nenas cando caían? Tirábámolos ali na pateira, lle chamábamos. E por que os tirabades ali? Para que naceran outros. Abuela, cando eras nova e che caía un dente, facías algo? Sí, tiraba o lume. E que decías? Lume, lumiño. Doiche este dentiño para que me salga outro máis leitinho. Por qué? Non sei, era así. Ti recordaste do que se facía cando ti eras pequena e vos caía un dente? E que facíades? Botábano no lume, dicían, vello a de non van a nacer. Când eram mică, îmi cădea un dinte și eu plângeam. Și mama îmi spunea să arunc dintele peste casă. Că vine regina dintelui, zâna dinților și mi-aduce dintele mai repede înapoi. Și eu o credeam. Și nu mai plângeam. Așteptam să crească dintele.
máis dereitiño. Xa está. Brasileiro, assimilo a cultura do mundo inteiro, porque o mundo é rico, é cheio de beleza, tradição musical como na natureza. Tudo cresce e floresce se você plantar. A magia da música é compartilhar. E na Galícia eu encontrei o meu espaço musical. Meus amigos eu comparto como no Brasil igual. Percussão no corpo, percussão na mente. A percussão é vida, é o ritmo que sai de dentro da gente. Percussão no corpo, percussão na mente. A percussão é vida, é o ritmo que sai de dentro da gente. Percussão no corpo, percussão na mente. A percussão é vida, é o ritmo que sai de dentro da gente. Que facían os nenos e nenas da túa idade cando lle caían os dentes? Tiraban unha borralla. Tirábamos na borralla. Por que os tirabades? Para que nacieran mellor. Tirábamos. Onde? Se estábamos ali en Dolo, me tiraba aí na borralla. Pois, cando me caían, botábamos na borralla para que me viñeran ben feitos. Creo que os guardei no baúl dos recuerdos. E por qué? Para recordar cando un é así un neno, ten cousas así que... Que naceran outros mellores, eu xa non me acordo. Tiramos a borralla. E por qué? Pois, porque me naceran outros mellores. E nacíanche? Sí, mas naceran. Porque había aquel dito de atrás xa, que viña xa de atrás, entonces, pois cada un iba jardando os ritmos que había. E nada máis.